Sabes tudo, a verdade? Non, son túa nai. E o teu xefe é o que odio. Dá noxo. Mamá? Zara, se me oes, di porque Pelí gañé o premio Teen Choice. Vale, Parece que está... fóiseme algo a cabeza. Tiña dereito, non sei. Levo toda a vida esperando por ti. É unha frase da peli. Isto vai cada vez a peor. Despois de 2 anos de traballar para el, coñezo moi ben. É moi egocéntrico e egoísta. Metíchesme de xatús nunha bolsa de plástico coas zapatillas sucias. É algo único. E só teño 2. Vaille facer dano. E logo, terei que matalo. Teño medo. Tranquila, párate a pensar que eras antes de ser todo para os demais. E faz isto só para cear e charlar. É tipos iso para falar e charlar. É fácil charlar contigo. Que me pasa contigo? Que é? Será que quero impresionarte e sei que non dou? Iso coa miña nai, esa aventuriña sexual acabouse. Adeus, Chris. Vale. Sí. Que non sodes Jack e Rose, sae do coche! Gústame ser túa nai máis canada no mundo. Pero empezo a sentir cousas que pensei que non volvería a sentir. Desde que morreu teu pai. Non digas iso, non te atrevas a dicir iso. Non quero que a fían. É a miña nai. Túa nai. Tamén é unha muller. É a vida dela. Para que sirvo se non dou convencido a miña neta de que deixe vir o moreno macizo de Basefit pro nadar? Tes máis gana de que veña camín. Teño.